traballar xuntos pola saúde do Entroido. Moitos anos. Este o carnaval é o meu. Está espectacular, sí. Está moi bo eso. E o bizcoito tamén. A verdade é que de comer temos a fartura. Un Entroido o que cada ano se suman máis visitantes de todas as comunidades. Y vengo de Pepe, de Alicante, y la verdad que estamos encantados porque conociendo unas nuevas tradiciones aquí de Galicia. A mellor festa para rematar o Entroido, porque que quere xente máis que comer e beber atrás. Está todo pago, hai que ir aí, o mellor concello do mundo. Chegar e encher, e pronto mudar de adega, xa que hai que visitar as outras 90 adegas familiares participantes. Como cada luns de Entroido, o oso de Salcedo volveu baixar dos montes para acudir a esta parroquia da Pobra de Brollón.